Ola de novo, seguimos no Preguntoiro nunha semana na que xa saben que estamos dedicándonos a coñecer un pouco a actualidade da comarca. Tócanos hoxe chegarnos ata Brión, facémolo na compaña do seu alcalde, Xosé Luís García. Boa noite, Moi boa benvido. noite, gracias. Primeira visita, como veño dicindo toda a semana cos outros alcaldes que viñeron antes que vostede este Preguntoiro, primeira visita do novo curso político, e o primeiro que toca é preguntarlle a vostede con que ánimos afronta este novo ano. Bueno, ánimos, ganas as mismas que houbo sempre. Esperanzas, bueno, pois estamos pasando o momento que estamos pasando, de momento non se lle veu o fin. Precisamente estes días estamos pois co reparto de alimentos ás familias necesitadas, iso sempre deixa un pouquiño pois máis fondo, non? Polo resto, que as mismas ganas, esperemos seguir sacando cousas adiante, sinda que sea con moito traballo. Cales van ser as prioridades neste novo curso para o Concello de Brión? Ben, en este momento temos en marcha unha escola de taller co Concello de Ames, que é creo que é unha boa idea, unha boa noticia. Tamén chegamos a un acordo co Concello de Lousame e o Concello de Ames para a forra enerxético, que está tamén presentada aí. En este momento estamos pendentes de que nos contesten dunha obra de reparación e construcción de novas beirarrúas no Concello, tamén en colaboración co Concello de Ames, que é a forma máis segura que temos de conseguir que nos dá uns puntos por xuntos e así o estamos facendo, non? Por tanto, esas son as obras que estemos en concreto, e, bueno, pois hoxe, pois, precisamente, mandamos unha nota, pois, inauguramos as escolas onte, pois, con total satisfacción por parte dos maestros e das maestras do Concello, sobre todo as que dependen do Concello, que as outras xa non temos nada que ver, pero, tuveron o detalle, pois, de agradecernos o que habíamos feito durante este verán. Por tanto, estamos satisfeitos, esperando que isto vaya mellorando, se que algún día pensa mellorar. Fala vostede de proxectos conxuntos co Concello de Ames, unha cousa que os cidadáns agradecen ás veces, non? Que malia que son os alcaldes de diferente partido político que saiban entenderse en determinados asuntos. Eu eso díxono sempre e procuro facelo, non? Nós estamos nunha mancomunidade que é a de recollida de lixo, na que estamos con outros 7 concellos, cada unha da súa ideoloxía política, non temos ningún tipo de problemas. Podemos ter problemas de como se recolle, que día ou que nos toca, pero os problemas son os mismos. Non sei se dan presentándose 3 xuntos ou 2 máis puntos que presentándose uns solos, non hai problema absolutamente ningún, que ao final o mesmo que buscamos os alcaldes coincide a hora de pode haber outras ideas políticas, pero evidentemente debe de habelas, pero a hora de mirar por nosos veciños non debíamos de ter diferencia ninguna. Eu, de feito, desde o primeiro día así yo plantexei e creo que así o estamos levando a cabo, non? Bueno, novo curso político no que sí que hai novidades, pero nas filas da oposición, non? Como recibiu vostede esa dimisión do voceiro do Partido Popular? Bueno, eu respeto totalmente, por suposto, a súa decisión, dixo que era unha decisión personal, eso dixo el, eu ante eso non teño nada que decir. Pequeno comentario, un plan de broma, porque sempre hai que dicir algo, que facía uns días, se recordas aquí mismo nunha entrevista, pois que se queixaba de que eu dicíalle que eran malos tempos, e que ese presuposto que se aprobaba por imperativo legal, ele dicía que non se me ocorrera dimitir, que había que estar para as verdes e para as maduras. Bueno, pois resulta que quen dimiteu era el que non era eu, o sea que, bueno, pois tamén debía de estar para as verdes e para as maduras, pero, vamos, eso con bromas aparte, pois eu respeto a súa decisión, será por motivos personais que lle vai ao mellor na súa vida privada o mellor posible, e con canto a vida pública, política, pois non deixa de ser unha pequena satisfacción, porque creo que é un alivio para os veciños de Brión, pois non ter encima deles sempre unha espada de Damocles pendiente de que se facían algo, pois que os iba a denunciar. Espero que os que veñan no seu sitio que non sigan o mesmo camiño que tiña, non? Haberá logo cambio na relación entre o goberno e a oposición ca marcha de Carlos Tomé, cree vostede? Eu espero que sí, e si de feito o mesmo día que se produxo, pois tuve unha entrevista cas persoas que quedaban no grupo, que forman o grupo ahora mismo da oposición, prometeron que o cambio que se iba a notar, que se iban a notar os veciños e que íbamos a ter unha relación normal e a falar normalmente, non como estábamos hasta ahora. Iso tamén é certa autocrítica, non? Ou non por parte do grupo do PP, digo, porque se eles mesmos din que as cousas van cambiar. É que eu creo que veiveu, porque de feito a dimisión é deles, é que eles non estaban de acordo co que estaba ali, por eso daí ven a dimisión. Parecenos que sea o motivo, por lo tanto, evidentemente, pois algo de autocrítica por parte deles
Aí eu agradezcolle esa honradez e ofrecíme que, por suposto, que estou disposto a reunirme con eles as veces que faga falta para tratar de que, bueno, que bote unha man por Brión e non sempre estar tratando en todas as institucións de que a Brión non se lle dera. Creo que eso non é. Ele foi elegido por unha serie de ciudadanos de Brión para que mirara por Brión, non para que mirara contra Brión. Bueno, eso entenderon os compañeros, eu creo que así o entenderon e así me dixeron que iban a facer, e así espero, así estou convencido de que vai a ser. Dependerá tamén de quen sexa a cabeza visible, non, do grupo ou non? Por suposto que eso sempre depende, pero, bueno, se é quen sea, alguén dos que estaba comigo vai a ser, por tanto, todos dixeron que sí, así que alguna deles será, levarémonos mellor e peor, e teremos as nosas diferencias políticas, pero en canto afecte aos veciños de Brión, estou seguro que estaremos de acordo ao 100%. Un asunto que se lle afecta aos veciños de Brión e que nos últimos tempos lle ven afectando aos veciños de demasiados concellos. Os incendios. Brión non se salvou desta vaga de lumes que tivemos nas últimas semanas, ademais un incendio bastante importante, non? Unha vez máis que lle toca o seu municipio. Sí, casi sempre, a verdade é que somos moi desafortunados para iso, non? Tocounos na parroquia dos Ángeles, sobre todo no lugar de Gándara, na Telleira, nun incendio mixto que tuvemos, que collía parte de Ames e parte de Brión, e pois un moi grande na parroquia de Bastavales que afectou, bueno, pois toda a zona alta de Monte Alto do concello, cerca da aldea de Rubial, que, bueno, queimou moitas hectáreas. A verdade é que non sabemos por que motivos se producen ou non se producen, o que si sabemos é que, bueno, os montes están absolutamente sucios, os montes, algúns dos que estábamos de noite, parecían verdadeiros fantasmas, é dicir, había ardido no 2006 e ali estaban aqueles mismos árboles absolutamente secos sin que ninguén fora a tocarlle ali para nada, non? Por lo tanto, bueno, eu creo que efectivamente se os montes, se seguimos ca mesma política, seguirá habendo incendios. E díxeno no 2006, cando foi a última vaga que tuvemos de verdadeira traxedia no país ardendo, e sigo dicindo, agora daquela gobernaba o tripartito, o bipartito, perdón, decían, bueno, convencidos de que había unhas mafias que estaban prendendolle lume, e agora volvo a dicir o mismo, pois o señor Núñez Feijóo, que son as mafias que estaban, pois todo o mundo pendiente de prender. Non, vamos a ver, seamos serios. Temos unha policía, unha Guardia Civil moi boa, funcionan moi ben, e collen os delincuentes, nunca foron capaces, despois de tantísimos anos, de vincular uns cos outros a un señor maior, pois que queima para que medren os prados, outro que pode estar enfadado por non sei que, un imbécil de turno, pois que a ver se hai viño e prendelle lume. Non hai ningún tipo de mafia montada, nin hai nada de nada. Hai uns montes que están absolutamente sucios, que non se vai absolutamente nada por limpiarlos, que non esperamos a que estean ardendo, estén queimando para que nos digan que podemos que nos den unha pequena axuda para limparlos, e mentres os montes non se limpan, van a seguir ardendo. Mais porque habrá eses imbéciles que prendan lume, repito, entonces a mellor apúranse, pero teñen que arder porque o único que se fixe, a política que fai a Xunta, que xa se leva facendo fai tempo, quitar do monte todos aqueles animales que podían evitar que houbera lume, desde os cabalos bravos, pois que se deu por sembrar foron jabalís, que son maravillosos cando están no plato, pero para destrozarlle o millo aos agricultores, para comer todo iso non sirve, só sirven para destrozarlle o millo, non? Bueno, xa digamos corzos ou outras cousas. Para que os cabalos marcharan pronto, pois dedicaronse a sembrar lobo. O lobo, despois dun concello como Brión, que peleou durante, e así figura na súa historia, durante 3 ou 4 anos, única e exclusivamente o presuposto gastouse en tratar de eliminar o lobo, que non metan o lobo ali, eu mandei unha carta ao conselleiro dicendo que me parecía moita mellor idea que puxeran o lobo na Alameda en Santiago, porque era moito máis xente a levarlle de comer e podían estar seguramente moito máis vigilados que non en Brión, en Ames ou en outros sitios, non? Tanto, se as políticas non sirven para limpar o monte, para cuidar o monte vai a seguir ardendo sempre. Tardará máis ou menos tempo, porque o ano virá con máis agua, con menos agua, o día un ano que non chova e veña con aire, pois habrá lume. Pero en todo caso, cree vostede que sea clave a limpeza do monte, porque fálase cada vez que hai unha vaga de lumes de políticas transversais, que é unha cuestión tamén de educación, de aprendernos, a valorar o monte, de valorar o medio rural, pero logo
Parece que todo vai quedando en nada. Vai. Agora, e no 2006, que como di vostede, gobernaban outros. Gobernaban outros. Eu non quero quitarlle, nin entrar en isto facer unha cuestión política. Eu que estou absolutamente seguro é de que se o monte non é rentable, o monte non se limpa, rentable de como sea, é dicir, ben con subvencións, ben con obligacións, porque pode ser por obligacións, é dicir, pero o monte ou se limpa o monte ou o monte ten que arder. Eu teño anécdotas de ir con un tenente alcalde un día pola noite, parecernos que hai un lume nun sitio, fomos ali, efectivamente era, avisamos inmediatamente, puxámonos a pagar, e a señora veu a xunto a nós, Victoria, para máis datos, e dicíanos, señor alcalde, deixe que arde, non apaga por pero Victoria, pero este, como me di, pero... E dixo, ai, si, este moito fala, ahora están aquí a nomear da casa, pero mire para os toxos son máis altos que a casa. E tiña razón. Os toxos que estaban detrás da casa eran máis altos que a casa. E mentre estaban ali os bombeiros, estábamos nós, a casa non lle iba a arder, pero ela sabía que o monte tiña que arder a forza. Se o monte non se limpa, ten que arder. Non é cuestión de que haxa outras ideas. E claro, non se limpa, pero non se limpa porque non é rentable. Axudas nós non temos ninguna, temos axudas despois para montar... Canto costa un día de... Bueno, pois un día de demostración de forza, porque iso tamén se fai ás veces demostración de forza, un dos incendios que se produce en Brión un día, un día vamos ter que cortarme un cacho de lengua porque falo demais, non? Pero que ese día coincide que cando estamos apagando o lume, pois pasa por ali a conselleira e o director xeral, non? Pois evidentemente, aos 10 minutos había 4 avións, 3 helicópteros, policía, guardia civil, ambulancias, unha maravilla. Foi unha demostración de forza maravillosa, en 2 horas apagouse o lume. Claro, malo foron os outros días cando prendeu un lume no Monte da Costolla, en Rubial, que non había, a conselleira estaba dormindo porque estaba cansada, eu seguía estando de noite, tuvo o detalle de chamarme, eso é certo. Dicir, alcalde, estarme cansado, pois estou, pero non había nin motobombas, nin avións, nin avionetas, nin nada, temos que apagalo solo e facendo cortafogos, non? Você é moi crítico, vexo, tanto en prevención como en extinción, logo. Falo da realidade. Pero se a cuarta parte dos cartos que gastaron nos houberan dado para limpar o monte, ou para obligarlle, bueno, xa que é unha lei, obligan os veciños a limpar o monte, vale, a min valme calquera, algunha cousa que obliga que o monte este limpo, entonces podemos limpar, podemos evitar que queime. Se non vais a queimar, pero vais seguir queimando, non é máis remedio. Non cree vostede logo cando se di que o monte arde porque lle prenden lume, que ardería igual, quizáis non tanto, pero... Eu non teño dúda de que lle prendan lume, pero non hai nada organizado, non hai ninguna mafia, non hai nada. Ardelle porque é tan grande que a xente acaba lle prendendo lume, pois porque se necesita para prados, porque se non chegan os animales ás casas, porque se non os matorrales son máis grandes que as propias vivendas. Conseguiron un montón de enemistades con isto de que hai que ter 25 metros limpios alrededor de non sei que casa. Galicia ten unha casa en cada esquina na que está. Os propietarios non podemos entrar porque a mitad dos propietarios son desconocidos, están en América, non podemos estar, os que se conocen denuncias entre eles non afán polas boas, o cual hai que ir ao xulgado, hai que presentar denuncia, quedan familias enfadadas, é dicir, foi unha idea que non estuvemos de acordo co que a impuxo, os que están siguen a levando a cabo, parece que vai ser a solución, pero vai seguir ardendo, mentre non se limpa o monte vai seguir ardendo. Deixamos o tema dos incendios e imos con outro que seguro que vostede tamén é crítico, de que lle teñen que cortar a lingua, a ver se con este tema tampouco se corta vostede mesmo. Tema, reforma da administración local, sabemos que moitos alcaldes están moi molestos con este proxecto, sobre todo os dos municipios máis pequenos. Vostede está neste grupo, non? Dos que están moi molestos. Vamos a ver, eu estou moi molesto, eu non sei se a razón é o tamaño do municipio, nin siquiera é o tamaño que poden ter os municipios. A min é o que están igual de molestos os alcaldes, sean do PP, sean do PSOE, sean do Bloque ou da Nova, é dicir, todos están exactamente igual de molestos. O que pasa é que algúns pois tiren as orellas e teñen que calar, e calan e aguantan un poquinho máis, pero vamos a ver, o que se pretende é unha barbaridade. Unha barbaridade tan grande como que podría pois significar, ou debería de significar, a desaparición dos concellos. Levamos 25 anos a ver se acabamos coas diputacións dunha vez e montamos os concellos uns poucos fuertes que miren polos veciños, e resulta que vamos a acabar cos concellos para que haxa unhas diputacións máis fuertes, para que a disculpa da crisis económica, a ver se privatizamos, poñemos ao servicio duns cuantos poderosos pois todo os propios concellos, non? Non ten sentido absolutamente ningún. Isto para que a xente entendera, hai unha lei
que di que os concellos teñen certas competencias. Entonces, o que se pretende é que só podamos desarrollar esas competencias que din, co cual desaparecían. Pois, por poñerlle un exemplo a xente, para que os teña máis claro, pois o Concello de Brión deixaría de ter escolas deportivas, deixaría de ter escolas culturales, deixaría de ter guardería infantil, deixaría de ter os servicios que nos fan que seamos un concello, non? A ningún veciño se lle ocurrirá pois, chamarlle ao presidente de Diputación, porque xa non lle vai a oír o teléfono, evidentemente, pero o veciño de Garranda dicirlle, mira, que teña luz da porta fundida. Bueno, se non lle colle o teléfono a nadie, se un día lle colle algún dos que estea na porta, pois botarase a rir, cambiarase a bombilla dali, pois, cando o día que lle toque cada 10 anos, non? Non ten sentido, e os alcaldes non estamos por eso, dicir, non hai problemas de sueldos, non hai problemas de ir conxuntamente, os concellares non cobran ningún, os alcaldes a mí non me importa como que se queren quitar o sueldo. Hombre, iso é peligroso porque só podrían ser alcaldes aquelas persoas que tuveran máis cartos, e a democracia hai que respetar, hai que ter cuidado con ela, pero inclusive eso non é o problema. O problema é que se pode perder o Concello en sí, desaparecería o Concello, porque se a Diputación vai a ter o poder de quedarse con aqueles servicios que pode prestar máis baratos, claro, decir, o alumbrado por poñer o exemplo do alumbrado, o alumbrado de Brión, pois seguramente, se en vez de sacar o solo Brión, sacamos 5 concellos xuntos, pois poñen €1 máis barato e a Diputación ten disculpas de quedarse con eses 5 concellos, non? Ou con eses servicios deses 5 concellos. Bueno, non ten sentido, así estamos todos. Ou un veciño que teña que ir a buscar, pero a quen se lle ocurreu pensar que un veciño teña que ir a buscar unha partida de nacimiento e que teña que desplazarse en algún concello moitos quilómetros para chegar á cabeceira onde haxa un registrador da propiedade, que non sei por que motivo, pura coincidencia que o presidente do goberno sea registrador da propiedade, imagínome que sea pura coincidencia, pero vai ter que ir ao registrador da propiedade a pedirlle unha partida de nacimiento que lla vai a cobrar, evidentemente, que foi a condición que puxeron desde o primeiro día, cando é gratis, cando se ten aos 2 minutos de pedila, e ten que ir a buscar a outro sitio, é dicir, non, ou que desaparezcan os concellos, ou mantemos os concellos unha de dúas. E se parece que se poñe unha figura que un poda votar, porque senón, claro, o presidente de Diputación non se vota. Moi cómodo ser, vamos, subir os impuestos, que total, a mí non me vota nadie. Non importa nada. Bueno, un alcalde ten que presentarse, ten que ver se vai sacar as eleccións ou non. Por tanto, dicir, non sei se son máis críticos que outros que estuveron aquí, pero son críticos. Máis que o alcalde de Ames que estivo onte, e que di vostede que os alcaldes do PP tamén están molestos, Santiago Amor non está de acordo, dicía onte, con moitas das cousas que inclúe este proxecto, pero dicía que, bueno, en todo caso, claro, que os que saen peor parados son os concellos de menos de 20.000 habitantes, Ames supera esta cifra, e por outra parte dicía que sí que entende que hai motivos para poñer en marcha unha reforma. Eu creo que se esta lei sale así, pode ser máis perxudicado o Concello de Ames que o Concello de Brión, tan perxudicado polo menos, a menos que non cumpramos a lei, pero se temos que cumplir a lei e temos que facelo ben, o Concello de Ames vai ter moitos problemas, porque si ten que ter parque de bombeiros, pois terá que ter parque de bombeiros, porque ten máis de 6 habitantes, non vamos a seguir estando como estamos agora. O tema do parque de bombeiros toca vostede un tema aí complicado, Pero un día teremos que telo, e un día alguén terá que cumplir a lei, porque se ten que telo, se non, bueno, se estamos prestando servicios a outros, ou non se van a facer, non o sei. Eu creo que o alcalde de Ames, cando está tomando unha copa ou un café comigo, coincidimos en un tema que non discutimos nin unha sola vez. O mal é que anda aí algunha cámara e igual lle ten que dar algunha explicación a algún señor e non pode decir pois todo o que opine, outros estamos máis libres e decimos o que pensamos, pero seguro que pensamos o mesmo. Pois aí xa, na súa cabeza non nos podemos meter, el di o que di, públicamente. Temos que ir rematando, pero, bueno, pois por aliviar un pouco o tono, non? Por rematar un pouco en tono máis de festa. Festas as que teñen vostedes moi pronto, non? As de Santa Minia, supoño que estarán preparados para acoller, como sempre, a centos de visitantes nos días da Romaría. Efectivamente, este mes de setembro é o noso mes das festas. Efectivamente, xa empezamos o primeiro domingo ca festa dos maiores, que temos sempre o primeiro domingo de setembro. Despois, ben, este domingo próximo temos a festa do cabalo. Bueno, pouquiño gastando menos, porque, bueno, a Diputación parece que se esqueceu de que Brión está aí e así funciona ben. Ni falando de festas, deixa vostede de ser crítico, ben hoxe... Hombre, que de vir recibindo unha subvención de 6.000 euros a pasar a recibir unha subvención de 600, pois un normal é que se mosquee un poquinho e non estea polo menos moi contento, non? Ou que se a Diputación está para axudar os concellos de menos de 20.000 habitantes, que saquen un programa cultural para axudar os concellos, Santiago, Coruña, Ferrol, bueno, pois un é normal que non estea demasiado contento, pero bueno, vais a facer a festa do cabalo igual,
poñemos imaginación a vais a facer, e Santa Miña, pois eso, 26, 27, 28, esperemos que a xente que veña como sempre, porque vai ser festa, as pulperías souperonse mollar e souperon perder do seu bolsillo e van a pagar as orquestas, como sempre estarán, pois, as mellores orquestas de Galicia, aquilo estará cheo de romeiros e vamos a divertirnos e olvidarnos un pouco hasta o mes de outubro, pasalo ben e divertirnos nesta festa, a que, por suposto, estades invitados todos. Bueno, pois tomamos a palabra, tomamos esa invitación. Alcalde, moitísimas grazas, como sempre. Encantado. Boas noites. Pois ata aquí chegou este preguntoiro, un día máis. Pídolles que sigan pendentes da actualidade a través de Radio Obradoiro, da páxina web del Correo Gallego de Galicia, hoxe tamén do xornal El Correo Gallego. Nos volvemos mañá con máis novas a partir das 8:15 da tarde. Grazas por estaren aí.